Señora conselleira, fíxome vostede sentir vergoña allea. Sinceramente, que resposta máis patética, máis triste, máis sin futuro, máis negación de toda realidade viven vostedes nos mundos de Yupi. É que eu non sei donde viven, así están con el Candy Crush no Congreso, que claro, a vostedes lles da igual, viven en outro mundo onde todo é maravilloso. Pero que ven a decirnos aquí un plan maravilloso para que a xente moza vaya a facer prácticas fora. Como non nos chega os que se marchan, ora xa os mandamos e que se marchen a facer prácticas tamén. A ver si non queda ningún. A ver si non queda ningún. Esa é a súa política. Pero pois 150 proxectos para 700 persoas que poden lugar, dar lugar a un... Que? A un... Sí, non teño a palabra exacta, te escoitei moi atentamente, por eso sentín tanta vergoña, sabe? Porque aquí ahora todo vai de autónomos, entón ahora collemos os rapaces, e que se monten autónomos. Eso es la industria 4.0 que se vai a montar neste país. Todos os autónomos, unha industria 4.0 por autónomo. Ese é o seu futuro. E bueno, xa o da lei do voluntariado, maravilloso. O futuro que ya acaba de pintar a mocidade... É que si eu teño 20 anos, salgo escopetada deste país. Porque me está condenando a miseria. Por moza e por muller. Porque por encima é triste que non haxe unha sola política tampouco para igualar os dereitos da muller no mundo laboral. E esas políticas súas son as que están levando a este país a situación na que está. Unha situación de emerxencia social. Unha situación de despoboamento total. Eu entendo que o que lle están dicindo polo teléfono debe de ser importante, señora conselleira. Debe de ser moi importante, igual lle están dando a resposta. Mire, unha Galicia con unha gran brecha demográfica, unha Galicia occidental de Tuia, Ferrol, poboada... Ferrol vai quedar fora, como siga así, evidentemente, e unha Galicia interior, totalmente despoboada e anciana, donde a senectud vai avanzando. O gal vai a complicar a situación desa poboación dependente, porque non vai haber xente moza para atendela. E nos vai a levar a un derrumbe poboacional de moitas aldeas e parroquias galegas e a desaparición de hábitats e paisaxes centenarios e milenarios. Unha Galicia que ten que enfrentarse ao seu declive demográfico estrutural non é de ahora. Eso sí, eu teño claro. Non é a culpa, non é do Partido Popular. O declive poboacional e demográfico de Galiza ven dende hai moitísimos anos. Pero que se ve agora agravado por unha forte emigración das persoas mozas cara ao exterior nunha nova oleada que recorda clásicos episodios migratorios galegos. O cambio demográfico se está acelerando a un ritmo moi rápido. O envellecemento da población únese ao descenso do número de habitantes. O crecimento da población galega entre 1900 e 2014 foi do 32,5%, fronte ao 150,3% do conxunto do Estado. Existiron dúas datas claves. Os anos 1960, a partir de onde se estanca o número de nacementos, e outra é o ano 2010, momento en que por primeira vez na historia deste país dase un decrecimento xeneralizado da poboación en todo o conxunto do país, en todo o conxunto de Galiza. E dase por unha doble pola xestión que se fai da crisis económica no noso país. Por un lado, chegan menos inmigrantes e por outro lado, hai unha gran emigración da nosa mocedade. E as proxeccións que se fan, e son proxeccións feitas polo IDEGA a petición da propia Xunta, é dicir, que non son datos que podan cuestionarse, di que de seguir así e de non actuar en políticas que beneficien a demografía, seguiremos perdendo poboación ata o ano 2025 que chega o estudo. Dende que empezou a crise, o 74% dos municipios de Galicia perderon poboación, o 74%. Incluso dúas cidades non conseguiron manter a súa poboación, que foron Ferrol e Ourense. Xa non falemos do que está ocurrindo no interior. Entre 2010 e 2030, as áreas máis regresivas van seguir perdendo poboación, según ese mesmo estudio.
Esta dinámica tan negativa explícase por unha natalidade moi reducida e por unha mortalidade moi elevada debido á alta edade media da nosa poboación. O grupo de edade en o que máis incide a fecundidade, entre 20 e 39 anos, mostra unha sustancial reducción de poboación nos últimos 15 anos en Galiza. Isto ocurriu por igual nas 4 provincias e se explica pola confluencia de 2 fenómenos. Chegan xeneracións menguadas xa por unha baixa natalidade da xeneración anterior e a emigración das persoas novas por non ter perspectivas laborais en Galiza. O preocupante en relación coa demografía é que todos os indicadores mostran o mesmo. En Galiza, según datos do INE, hai 592.600 fogares, o 55%, onde só vive unha ou dúas persoas. O informe do INE recolle que en Galiza hai unha drástica caída da ocupación dos fogares que ten moito que ver con envellecemento e coa falta de baixón da fecundidade. A media de ocupantes por fogar pasou de 2,71 persoas no ano 2007 a 2,52 no ano 2014, unha progresión preocupante que, según os expertos, vai continuar. Dos 259.000 fogares unipersoais que hai en Galiza, 121.500 pertencen a maiores de 65 anos. Fundamentalmente, no 70% son mulleres maiores de 65 anos. E, ademais, as políticas públicas non acompañan para mudar a situación. O único que podería revertir este proceso sería un crecemento económico sostido, con políticas activas de acompañamento como apoio a mulleres e mozos e mozas que decidan ter fillos, que hoxe non existe en Galiza, é a creación de emprego estable e con salarios dignos. En 2020, o 48,6% dos municipios de Galiza contarán con máis do 32,5% da súa poboación por encima dos 65 anos. É urxente establecer políticas tendentes a reverter o proceso de falta de mocidade e de exceso de maiores en Galiza. Se necesita moitos recursos, inversións en cuestións pouco rentables electoralmente. Son políticas de largo percorrido, sin resultados para unha nin dúas legislaturas. Por outro lado, actuacións en materia de reactivación do espacio rural son inexistentes. Non se traballa para cambiar a estrutura da propiedade, nin se avanza na competitividade agropecuaria ou na equiparación dos salarios co medio urbano. A precariedade laboral, os salarios de miseria, a alta eventualidade, a falta de vivenda, a desprotección da maternidade ou as altas tasas de desemprego. Hai moito que cambiar se non queremos que Galiza acabe convertíndose en un deserto humano. E como consecuencia destas políticas de recortes que está a pagar a clase traballadora labrega dende o ano 2010, en Galiza deixase ver unha gran movilización social. En Galiza houve no ano 2014 2.977 movilizacións. En concreto, en Vigo, por exemplo, 675, dúas protestas por día prácticamente. E evidentemente chegou a resposta do Partido Popular, que non foi atender as reclamacións do pobo, sino impoñer sancións. 48 sancións impostas en Galiza a manifestacións. No conxunto do Estado foron 542. No conxunto do Estado, cada sanción tuvo de media un custe de 463 euros. En Galiza, de 619 euros. Pagamos as infraccións máis caras. Foi a cuarta comunidade con máis sancións no ano 2014, detrás de Andalucía, Navarra e Castela Mancha. Pero entre 1 de xaneiro de 2012 e o 30 de setembro de 2013, rematando, o Ministerio de Interior recaudou 35.100 euros por 110 expedientes. Polo tanto, eu creo que é importante deixar a soberbia a un lado, mirar o problema de país, sentarse e falar claramente do problema que temos de falta de mocedade, de emigración, de mocedade e de desertización do noso país. Polo tanto, señora conselleira, menos multa, menos ciencia ficción, menos coaccións, menos represión, menos sobres e máis políticas sociais, máis políticas activas de emprego e máis e mellor formación formal, políticas laborais xustas e servicios sociais de calidade. Xa sabemos, ademais, o que leva a formación non formal. Eu, no mundo da sanidade, o vivín directamente a explotación gratuita da mocedade como man de obra que non cobra. Nada máis, moitas gracias.